Este proxecto xurde xa hai cosa de 4 anos, pois a partir dun cadro no que, mirando a través dunha ventana, pois había, de pola noite, estuvía absolutamente oscuro, salvo un punto de luz que era unha farola, e entón a min chamou a atención esa maneira de como nun plano absolutamente negro, de repente un punto de luz construía un escenario, non? E como esa imaxe se miraba perfectamente nítida, perfectamente tridimensional, e conforme se alonxaba dese foco de luz, a imaxe iba volvéndose cada vez máis plana, máis abstracta, e bueno, gustoume esa idea de que era como unha máis ou menos, pero moi exagerado, a forma na que vemos normalmente, non? Nos fixamos a punto de vista nun punto, ese punto vemos moi definido, pero despois todo, conforme nos vamos alonxando ese punto de visión, todo se volve máis difuso e máis plano, non? Entón me gustaba esa maneira, que era como unha especie de enfoque, non? Esos sitios, esos camiños por onde non son demasiado transitados, e que hai unha luz toda a noite ali alumeando ese punto, non? E creaba como unha especie de teatro, ou de espacio como medio irreal. Os formatos das paisaxes, dos cadros son os mesmos por unha idea que a min me gusta e que é o tema da seriación, non? No momento en que todos os formatos son iguais, ningunha imaxe ten máis preferencia sobre outra. E se trata un pouco tamén de dar como unha especie de secuenciación, como incluso de impersonalidade, de sitios que non penso que un sexa mellor que outro, non? E despois tamén a hora de traballar na instalación dos cadros, non? E para min é como unha especie de... Isto ten moito de viaxe, de camiño, de sitios polos que vas pasando, entón son como fotogramas. Teño un tema e vou desenrolando ese tema, esa idea, non? Entón, hai unha idea central e a partir desas ideas van saindo outras que se adaptan, que non se adaptan, e a veces esas que van medio saindo pola tanxente son os que me propician tirar hacia unha proposta nova, non? Para min é, inda que sexa óleo, que é unha técnica antiquísima, utilizo óleo porque é a que mellor se adapta a que eu quero facer. Pero o tema é 100% contemporáneo, non? Inda que sexa unha técnica moi antigua, para min é absolutamente contemporáneo. Moitas veces traballaba con fotos que sacaba de sitios por onde paso a diario, non? Porque como pasas moitas veces, de repente pasas un día e dices, esta luz é a que está ben, non? Entón pasa e sacas a foto. Normalmente traballo a partir de foto, non proxecto a imaxe, senón que dibuxo a partir da foto.